Un saúdo aos bombeiros que se atopan hoxe con nos aquí na Cámara. E a verdade é que este pleno está a ser moi interesante. Onte o señor Puy avalaba, non? E nos daba unha magistral clase na que citaba, e eu alegrome, señor Puy, pois unha discusión entre Montesquieu e Rousseau. E mesmo citaba vostede a Robespierre. Eu creo que está moi ben, porque así elevamos o nivel desta Cámara. Pero eu aproveito hoxe tamén para citar aquí, respecto de algunha declaración que se acaba de facer, pois un clásico tamén xa como é Max Weber. É interesante que nas filas do Partido Popular aprendan a diferenciar o que son as responsabilidades penais das responsabilidades políticas. Digo para que podamos empezar a camiñar por unha razón de estricto sentido democrático e non porque fora o señor Weber un revolucionario, simplemente porque para ser parlamentario ou parlamentaria tamén hai que ter certa bagaxe. Silencio, por tanto, por favor. Insisto, os ilícitos penais non se misturan cos ilícitos políticos. E falando de ilícitos penais e ilícitos políticos, é moi interesante que unha vez máis volte a esta Cámara o debate sobre a lei de emerxencias e sobre a urxencia que ten recuperar o servicio privatizado das emerxencias deste país. Falar directamente dun servicio principal nun país calquera, nun país normal, como é justamente a extinción de incendios. E falamos desto, e volvo a Max Weber, porque o primeiro que debería de facer a voceira do Partido Popular é explicar as responsabilidades políticas do que ten acontecido con unha resolución que se acaba Silencio. De dictar por parte do Tribunal Central Administrativo día 27 de febreiro, no que declara a nulidade radical de pleno dereito do pliego de licitacións que se teñen aprobado respecto do Servicio de Extinción de Incendios da provincia da Coruña. Digo isto porque esa resolución di cousas moi interesantes no que atinxe as responsabilidades políticas do que está a facer o señor Rueda ausente respecto da privatización dos servicios de emerxencias. Di cousas tan interesantes como, por exemplo, que tal e como ese pliego vulnera, por exemplo, un requisito formal ou anuncio. Di cousas tan interesantes como que tal e como se fixo, por certo, dixémolo neste pleno, esta mesma voceira en decembro, dixen, está feito o pliego para que se presente a empresa que xestiona o servicio. Efectivamente, o tribunal danos a razón e di que tal e como está feito só se pode presentar a empresa que eleva o servicio. Di cousas tan interesantes como que o plazo de duración é máis que excesivo. Di cousas tan tremendas como que están vulnerando e descaradamente o que se chama técnicamente o riesgo operacional. É dicir, que a empresa que se presente, como se me presento eu, non corre ningún risco, sempre paga como antes Juan Pueblo. Pero voltando á cuestión que traio xa a señora Sestallo en dous puntos, dende logo claro que imos apoyar esa iniciativa, xa o traixemos aquí, porque hai que rescatar os servicios de emerxencias deste país, porque por moito que a lei de emerxencias permita a privatización de servicios, o certo e verdade é que dende que goberna o Partido Popular, dende 2009, están arrasando cos servicios de emerxencias. E o certo é que ningún Partido Popular do resto do Estado atreveuse a tanto, ningún Partido Popular. É impensable que os servicios de emerxencias estén nas mans privadas. É como privatizar a inspección de tributos, é unha barbaridade. Están dispostos a facer negocio con todo, e efectivamente negocio para isto que fala o auto do xuiz Ruz, para financiarse irregularmente, con carácter presunto, pero dito 190 folios polo xuiz Ruz. Por tanto, a imaxe dos servicios de emerxencias vímola na catástrofe de Angrois. Vimos como o Corpo de Bombeiros nin siquiera homologaban as súas condicións materiais, distintas cores, non había xerarquías, vimos a catástrofe, vimos un posto de mando avanzado que non era tal, vimos como non había maneira de gobernar eso. Esas imaxes que circularon o mundo, lamentablemente, con distintas cores, con todo, evidencia o que leva, o que está pasando na privatización de servicios de emerxencias. E evidencia algo tan evidente como que vamos a reclamar un quaestor para esta Cámara, un censor romano, efectivamente, porque que pasou despois de Angrois? O que pasou é que efectivamente, como filtraron as chamadas ao 112, o que pasou é que automáticamente lles quitaron os controis remotos, como castigo, como supoño que nos van a facer nesta Cámara dentro de pouco. Por tanto, é imprescindible que fagamos o estatuto, o regulamento, como queran, de bombeiros, para homoneizar, perdón, as condicións de traballo do persoal, pero en segundo lugar, queremos que señan públicos, porque ningún país normal as emerxencias están suxeitas
a oferta da demanda do mercado. É impensable. Díaz, por tanto, señora Sestallo, por suposto, nos dous puntos, tanto no convenio como no que atinxe ao desenvolvemento propio da lei, que efectivamente tiña uns prazos, imos a votar favorablemente.